O Concello de Lousame traballa na mellora das infraestruturas do municipio. Nestes momentos realizan a reparación do pavimento de varios viais e a reposición de servizos en varias zonas do Concello. O Concello de Lousame traballa na mellora das infraestruturas do municipio. O Executivo vende a adxudicar varias obras en diferentes parroquias. Nas próximas semanas, o equipo técnico comezará a pavimentar os viarios de Béxeres, dos camiños de Silva Estrada Seoane, o camiño da Deputación Provincial ao Club de Xubilados Aldea Grande, así como o acceso a Vilar de Reconco. O orzamento total da actuación é de 150.000 euros, que se sufragará con fondos pós-2019. O contrato desta obra xa está firmado coa empresa Excavaciones Johnny Tuñas. Por outra banda, o Executivo local vende firmar o contrato con Construcións Fermín Simal para mellorar o acceso á Pousada dende a estrada de Portobravo en Tállara, así como o camiño transversal en Merelle. En total destinaránse 58.901 euros do pós-2020. A mellora do camiño de Vilacova a Vilar de Reconco tamén comezará proximamente, posto que o contrato por importe de 66.434 euros tamén se asinou coa empresa Farido. Pavimentación en Béxeres, que é dende o límite máis ou menos do límite con Noia, pois ata Béxeres. E despois se continuará esa mesma vía no plan que iniciamos fai xa dende inicios de finais da outra legislatura, que é nas vías de tipo 3 irlas facendo un aglomerado, diversificando nas distintas que temos, ir avanzando en todo o territorio para que esas todas queden aglomeradas finalmente, non? Porque é un pavimento que resiste máis e que é máis tamén máis doado para a circulación viaria. Vaise tamén facer o acceso dende a estrada, o sea, o camiño da Silva Seoane, que está destrozado, por fin chegoulle a hora de arranxalo, e ali é onde temos tamén os depósitos de auga e onde acceden moitos veciños para ir a Seoane desde esa zona da Silva. Tamén o acceso ao Club de Xubilados. Sabemos que en Aldea Grande todavía nos queda unha actuación interior, pero ahora vamos a fazer esta e lle tocará con posterioridade ao resto das rúas que hai no interior do lugar, inda que moitas xa se afrontaron. Outra das actuacións que se inicia agora é a obra dende Vilacova ata Vilar de Reconco e o acceso a Pousada, así como o enlace de Pousada hacia Tállara. Ademais das obras xa contratadas, o Goberno local de Lousame licitou para asinar proximamente o decreto de adxudicación á obra de accesos en Comparada e a pavimentación en Bargo, todo cun orzamento estimado de 38.429 euros que se completa no documento do pós-2020. Asemado o expediente de revisión da pavimentación nos viarios de Guiende e no acceso de Merelle aínda teñen que ser aprobados. O orzamento das actuacións estímase en 43.397 euros. Tamén contará con financiamento provincial. Tamén un camiño transversal en Merelle vai na mesma licitación, que xa se fixera a mitade, noutra xa fai uns anos, e agora a parte que resta. O que me gustaría que nesa actuación, un cobertizo que hai que fai que a entrada sea moi angosta e moi dificultosa para acceder desa carretera Noia-Boiro, que pudese, por parte dos propietarios, chegarse a un acordo para retirar polo menos o ancho necesario para que sexa unha entrada o menos perigosa posible. De feito, xa temos a dirección prohibida posta hacia a carretera xeral porque a saída era conflitiva, pero si se pode entrar e facer. Ahora hai xente que vive en vivendas que se fixeron novas e que ten dereito a ter un acceso o máis normal posible, o menos perigoso. O Plan Urbe permite ademais a mellora dunha rúa en Bouciñas, en Lousame. Nesta primeira fase dotarase a zona de beirarrúas e servizos. Polo Plan Urbe, a Consellería licitou unha actuación de urbanización de unha calle, de unha rúa que está nas Bouciñas. O proxecto, cando este finalizado, porque vai a ir en varios tramos que iremos presentando e facendo con recursos propios ao longo de outros anos, pero é a primeira fase no que se dota
de unhas pequenas de beirarrúas e tamén das instalacións básicas como son tubería de saneamento, pluviais e alumeado. Agardamos, a xente vai a ver que queda que non está finalizada. O que se pretende é seguir, chegar ao cruce e facer outro ramal que volve a salir á carretera da Diputación, pero témolo que ir facendo según as posibilidades e según o traballo que fagamos diante de outras administracións.